Veña, pide un desexo. Espera, mami, mira o que teño para ti. Que criatura máis fermosa. Esta exposición ten a súa orixe nos afamados fotógrafos que comparten a súa paixón pola vida salvaxe, poñendo foco no seu lado máis lúdico. Marcáronse como obxectivo axudar a promover a conservación do medio ambiente. Nesta sala exhíbese unha escolma de fotografías seleccionadas nas edicións deste concurso entre os anos 2015 e 2024. Mirade que fermosura. Rexoubando sobre a fauna verde. Non mires para baixo. Hola, mundo. Danza. ¿Están bailando? ¿Qué? ¿Por aquí? O mestre. Pigarbo europeo. ¡Qué espectacular! Os babuinos. A bailar. Último tango. A bailar. A estrela do rock. Tango marciano. Sácateme de diante. Bueno, pues con esta exposición tan divertida, que o pasan pipa xa te teño, es meu, xa te teño. Con esta exposición tan divertida podedes disfrutar na exposición A Fundación, esta maravillosa sala que recolle o máis bonito do mundo salvaxe. Como vedes, unha vez máis, a natureza dinos que o importante é camuflarse
Están xogando ás agachadas.